punto do vídeo anterior recibín algunha mensaxe, vin por aí comentarios que non me gustaron moito, non? Se alguén se sinte reflexado no vídeo, que pense, non? Que ademais creo que non está nin dito nin desde a vinganza, nin desde a carraxe, senón desde eso que digo eu, ética feminista. Isto son eu. É a miña opinión. E ademais lanzo a outras mulleres que eu sei que hai moitas que sinten iso aí. O home que di, eso de que a evolución natural da amizade muller e home é acabar liándose, o home que di que dunha maneira ou doutra, todas aquelas mulleres cas que se relaciona case que vai ser inevitable, non? Que acaben tendo algo, reduce todas as súas relacións afectivas con mulleres a casualidades. Pon o seu desexo como algo sobre o que el non decide. Isto despois pasa. Sí? Isto pareceme bastante... Non anotei así 4 cousas, porque xa parecía a min que fixen o vídeo así espontaneamente e basta que digas isto para que sempre... Estas cousas sí que tocan, aquela. Un home así casi ven a dicir que as mulleres somos efectos colaterais dese seu desexo, sí? Precisamente somos obxecto e non suxeito. Non temos identidade, máis aló de é unha muller. É útil, é necesaria, está aí. E eu teño desexo claro, as cousas pasan. Home, a ver. Pero eu doulle a volta. Para min, un home que di iso, redúcese el a ser alguén sen criterio. E sen autoridade emocional. Logo, ese ser elexida é igual a nada. Cadroulle, pasabas por ali. Sí? Vinculouse non por unha decisión. Porque lle cadrou, porque é o natural. O natural é que pasabas por ali e, bueno, pasou. Ainda reduce a efectos colaterais, por exemplo, a deslealdade e a traizón. A ver, é que ele é un home. E hai por aí mulleres, máis da metade da poboación son mulleres, e ele non é dono dese desexo. Sí? Por iso a veces digo, na base do pensamento incel, está esta idea de que as mulleres lles debemos a eles sexo. E máis aló dese home que non consigue vincularse con mulleres, está o outro home, o mellor con outro punto intelectual, que crea un discurso falso onde instrumentaliza o emocional para facer sensible, deconstruído, consciente, todo iso, para vincularse así con mulleres. Pero logo todo isto atribúello a natureza, é o natural. E non deixa de partir desa mesma idea co incel. Sí? Non deixa de ver as mulleres como obxectos, casualidades, cousas que pasan. Isto é unha forma de violencia simbólica, estructural. É dicir, iso está na estructura patriarcal. E logo anotei-no máis ou menos así. A máis escribino, para dicilo ben. Non é que todas sexamos iguais.
é que hai moitos homes, vale, vou dicir notoalmente, moitos, unha grande maioría, que nos tratan a todas igual, seguindo un guión patriarcal, ¿sí? Que les obedecen cegamente, e que a veces pode os facer sentir frustrados, porque non nos vamos a engañar, son seres humanos. E eles tamén precisan vínculos reais, verdadeiros, con asento estables. Mas non renuncian ao privilexio de poder terte por aí, de poder elixir, marchar, volver, xogar, manipular e non facerse donos. Por iso eu digo que a sociedade permite aos homes envellecerse en madurar, non facerse donos da súa emoción e do seu desexo e tomar decisións maduras, responsables, respecto de nós. O que eu digo sempre, eu non vou iniciar un movemento para salvar os homes do patriarcado, pero eu deixo esta reflexión aos homes. Canta da túa frustración ten que ver con que estás obedecendo o guión patriarcal. Esa frustración que ti sintes ante os vínculos, que a resumes a que todas somos iguais e sempre todo che sae mal. E todas exiximos demasiado, e todas te queremos controlar, e todas queremos restarche liberdade. Canto dese discurso teu de víctima, en realidade, eres ti obedecendo un guión. E non é que todas sexamos iguais, senón es ti que a todas nos tratas igual, sen atender a nosa individualidade e o significado que podemos ter na túa vida, nun momento dado, máis aló da mera casualidade ou dun desexo do que ti non és dono. Se és adulto, e se és maduro, pois eu sí que convido aos homes a que reflexionen sobre isto. En vez de vir, porque ti... Non son eu, pensa en ti. É máis, eu son unha insignificante muller, se ti queres chamarme así, que di isto. Podes dicir, esta é a que non ten razón, esta é... Chámame o que queiras. Eu convídote, home, a reflexionar sobre iso, sobre como ti te vinculas con nós, sobre como ti te xestionas, e como caes a veces nunha autoescravitude emocional por ser moi macho e moi, pero sobre todo por non renunciar ao teu privilexio de usarnos en maior ou menor medida para ter a nosa atención, a nosa validación, pois cuidados de todo tipo, o uso físico, o sexo, e tamén ese uso emocional, que eu digo moitas veces, porque logo mensaxes que me chegaron, pois é que eu, a maioría de miñas amizades son mulleres. Pensa por qué? Porque ao mellor aínda tes outra volta, vale? E ti ademais non queres nada con elas. Non eres este home que eu describo que cree que ao vincularse con nós, nalgún momento, sentirá a chamada da súa pirola e el non poderá facer nada con iso. Ao mellor tamén podes pensar en como as mulleres nos vinculamos desde un punto de vista afectivo máis verdadeiro dos coidados, ¿sí? De apoiarnos, de coidarnos, de preocuparnos das outras persoas desde un punto máis humano. E ao mellor estes outros teus amigos dis, non, é que eu non teño unha amizade tan fonda con homes. Por qué? Que pasa? Porque se me estás dicindo, como me dicía un, eu é que vexo que somos persoas. Vale, somos persoas. Non somos homes e mulleres, sí.
E en que casualidade mundial xustamente as mellores amizades son mulleres. Claro que, en esencia, somos humanos, pero logo a educación e culturalmente si que é certo que nós fomos educadas para ser máis afectuosas, para ser máis dóciles e para coidar, para preocuparnos das outras persoas. Daquela, no momento que ti dis, non, só somos persoas, pero tamén admites que cando te vinculas con mulleres podes construir amizades fondas e máis reais e que a ti che dan outro asento, tamén estás dando unha razón. E nese punto hai moitos homes, e eu diría que moitos máis que a dos outros, que ademais aproveitan iso para usarnos, para dicir é o natural. O roce fai o cariño, e o cariño crea ese momento de desexo do que eles xa aí non son donos. Que é moi forte dicir isto. Que logo é que está moi normalizado pensar que é así. Pero eu animo a reflexionar en por que un home ten que creer que non ten esa soberanía emocional e afectiva e o control dos seus impulsos. Pois se o pensan, a min, déixame fora. E isto, sabes, é que despois, isto é a chorrada de como nos relacionamos, que ao final dis tipo, mira, era un papán, el vai así pola vida e deixao, quero dicir, eu tampouco non vou darlle simposios aos homes por aí. Dicir, revísate, que por iso o colgo na rede, para quen lle sirva, para pensar, sin estar aí, non son eu Jesucristo indo polo deserto, pero que pensemos nisto, pensémolo, todas e todos, porque claro que tamén hai mulleres que creen que é así, e tamén creen que como teño por aquí amigos, se ademais se deixa entrever que lle justo, claro que a min tamén me valida no ego. A ver, non somos inmunes a todo iso. O que? Que como non temos o privilexio, que na nos colócanos noutro sitio, cuestionámolo máis veces, non? Aquel amigo que resultou que non era un amigo, que cando tivo ocasión e non tiña mellor onde metela, veu, tivemos un tal, e performan o discurso emocional e da sensibilidade e non sei que para conseguir usarnos. E penso isto, e dame igual a que non lle guste que diga xa está pirada. Pareceme ben, cada un que pense.